Este campo da feira é unha peza singular, unha peza urbana singular, que ademais eu creo que non está pensada dunha maneira abstracta, está pensada fundamentalmente para encaixar no que ten que ser o gran proxecto de desarrollo termal da nosa cidade. Pero ademais eu creo que esta peza pon ou potencia os nosos valores e as nosas tradicións. A capital termal de Galiza devolve ao Miño, ao Barbaña, a Olonia, o lugar de protagonismo que lle corresponde. E a feira, unha vez máis, evoluciona a par ca cidade de Ourense. E por fin pode pousar a súa mirada no espacio no que foi trasladado efectivamente fai moitos anos, pero observando o seu pai Miño. Inauguramos este novo espazo que fai da tradición modernidade, un campo da feira que conxuga emprego, calidade de vida e lecer, un campo da feira que é exemplo dun novo modelo de cidade centrado nos intereses de Ourense.